O Benega vai presentar unha serie de emendas ao borrador das contas da Xunta do ano que ven centradas na comarca do Salnés. Reclaman a posta en marcha de máis de 30 actuacións concretas que cifran un investimento de máis de 30 millóns de euros. Pero os nacionalistas, o Executivo galego, esquecese de novo da comarca. A gran esquecida neses orzamentos é que había cuestións fundamentais demandadas ano tras ano que non seguían sin contemplarse. Entón, o Benega presenta pois toda unha batería de emendas que creemos que son as imprescindibles, non? Non é ninguna das cuestións a maiores, nin ningún luxo, ni moitísimo menos. Un dos asuntos que máis preocupa aos nacionalistas é a situación da sanidade. Reclaman un segundo técnico para ambulancia medicalizada e máis persoal para o Hospital do Salnés e para o PAC de Baltar, en Sanxenxo. Urxen tamén a construción e renovación de varios centros de saúde da zona. Un novo centro de saúde en Logrove, creo que este verán asistimos todos a cal foi a situación do centro de saúde en canto a persoal e en canto a que está en varios niveis, é dificilísimo o acceso, é dicir, está nunhas condicións realmente precarias. A mellor o centro saúde de Cambados, tamén demandado desde hai tempo, o novo centro de saúde de Vila García. O Bloque tamén lanza unha batería de emendas relacionadas co mar, un sector que consideran clave para a economía e a creación de emprego, ademais dun plan para a recuperación e mellora productiva do marisqueo que cifran en 2 millóns de euros, propoñen investir outros 3 na recuperación dos bancos de libre marisqueo. A Xunta deixou non sei ao pairo, decir, deixou os bancos sin cunha productividade de baixo mínimos e agora pois que se entenda, non? Nos creemos que ten que haber unha aposta desde a Xunta de implementar recursos para que o potencial deses bancos marisqueros, que é moito, realmente se poña en valor, igual que o tema da mortalidade do berberecho, inda que hai unha pequena recuperación, realmente non é suficiente, seguimos sin saber realmente que pasa. Os nacionalistas tamén reclaman actuacións en varios centros educativos da comarca, centros de día, Meaño, Grove, Vilanova, e que se comece a deseñar o desdobramento da vía rápida entre Sanxenxo e Grove para convertela nunha autovía. Ademais, urxen a demolición do encoro da Baixa en Caldas e que se leve a cabo un estudo sobre impacto da toxicidade do río Umia.